Comenzo o pleno extraordinario. O primeiro punto, expediente 2120/2024, recoñecemento extrajudicial de crédito 4/2024. Bos días. Empezamos co orde do día. O primeiro punto é expediente 2120/24, recoñecemento extrajudicial de créditos 4/24. O primeiro que hai que facer é votar a súa inclusión por non estar dictaminado por ninguna comisión informativa. Votos a favor? Todos, non? Sí, bueno, consta en o expediente a relación de facturas número 1 e o informe de reparo da intervención municipal de 9 de xullo do 24 por ter facturas que non tiñan crédito. A proposta da alcaldía é dar conta que antes de iniciar o debate e indicar a proposta da alcaldía presentouse un escrito por parte do Grupo Municipal PSOE-PP, PSDG-PSOE, digo, e fai 2 días que se presentou, no que solicita informes de Secretaría de Intervención para contar con seguridade xurídica na adopción dos acordos plenarios sobre o réxime de incompatibilidade de cargos de confianza personal eventual do Goberno e deber de abstención dos concelleiros ou aprobación de facturas emitidas por un actual cargo de confianza do Goberno municipal. Podíamos esperar a contestar en no plazo de días que hai para contestar, pero prefirín contestar agora. Fixemos un informe conxunto a Secretaría Interventora na que se di que no escrito presentado non se indica nin as facturas nin o cargo de confianza do que se trata. Hai 195 facturas porque faise referencia á relación número 1. No Concello de Pollo hai máis dun cargo de confianza. Non obstante, vista e revisada a relación de facturas número 1 obrante no expediente 21/20/24, recoñecemento extrajudicial de crédito emitido por importe total de 359.189,24 e bruto 360.777,74, salvo error ou omisión, contrastada a data de emisión de facturas e a data de nombramento del personal de confianza, non se atopa ningunha factura que entre no suposto que vostede solicita ese informe de incompatibilidade. De querer un informe xurídico xenérico e máis completo, non en concreto sobre a relación de facturas número 1, sobre o réximen de incompatibilidades de cargos de confianza personal eventual do Goberno e deber de abstención dos concelleiros na aprobación de facturas emitidas por cargos de confianza do Goberno municipal, deberá solicitala ao secretario do Concello. Seguimos. Entonces, o que se propón ao Pleno é levantar o reparo suspensivo na relación de facturas número 1, que é importe líquido 359.189,24, bruto 360.777,74. E segundo, prestar aprobación aos recoñecementos de crédito polo mesmo importe que dixen 359.189, bruto 360.777,74. E aplicar con cargo ao orzamento ordinario os créditos mencionados. Nada, bos días. O primer punto que traemos é o recoñecemento extrajudicial de crédito. Como vamos a explicar un pouco como se chega hasta aquí e de que forma se solicitamos. Cando nos entramos no goberno no mes de xuño, o primeiro que nos atopamos é a débeda viva deste Concello, máis de 8 millóns de euros de débeda co que son os bancos e máis de 1.200.000 euros en facturas sin pagar. E, ademais deso, desde maio xa, sin ningún tipo de partida nos presupostos, é dicir, a maioría das partidas están totalmente agotadas. Logo, a partir de aí, hai que tomar unha serie de decisións para que, en primeiro lugar, poder pagar todas esas facturas que quedaron sin pagar,
Primeiro se pide un préstamo donde vai unha operación para a compra do que é a antiga gardería de Campelo e outra parte dese préstamo vai, pois, en este caso, pois para pagar xa unhas remesas de facturas. Despois se pide unha segunda operación donde vai para cubrir o capítulo de inversións do presuposto do 2024 e, ademais, tamén para pagar facturas. Ademais disso, se fan unha serie de modificacións en partidas que se pode facer, en baixas e demais, e se vai pagando. Este ano, e desde aquí queremos agradecer á Diputación de Pontevedra que tuvera a ben escoitar a todos os concellos da provincia coa necesidade que tiñan de moitos concellos do pago de gasto corrente, no plan da Diputación máis provincia, pois se permite unha línea para o pago deste tipo de facturas. Nos, no mes de febreiro, facemos unha solicitud, que é o importe que se traio aquí, máis de 300.000 euros, para, en este caso, pagar esas facturas restantes que quedaron. Unhas son, en este caso, do anterior goberno e outras son facturas que existen desde o mes de maio que se está traballando neste concello, pois sin ter presuposto porque o anterior goberno o había totalmente agotado a maioría das partidas. Unha das condicións que pon as condicións para acollerse a ese máis provincia é que para poder acollerse hai que cumprir unha serie de condicións e unha delas é que no mes de xuño hai que pedir un informe donde este concello non teña a obrigación de collerse a ningún plan extraordinario do Estado ou que non aparezca en ningún listado do Estado donde este concello, de alguma maneira, estuvera intervenido ou non cumprise algunha das condicións ou se salira algún plan extraordinario do Estado que nos tiñamos que acoller a él. Chegado o mes de xuño, cumplimos todos os requisitos e na Comisión de Goberno da Diputación do pasado venres se aproba e se nos concede poder acollernos a esta línea. Por eso, hoxe aquí está, en este caso, neste pleno. Creo que non se fixeron as cousas nada mal, é dicir, podemos ver o exemplo de outros concellos donde, por non facer as cousas como fixemos nós, por non pagar facturas, por non priorizar, é dicir, aquí hubo que tomar decisións complexas. Por exemplo, tiñamos concedido poder ter un obradoiro de hostelería e, por recomendación dos propios técnicos, como hai que adiantar pago de nóminas e demais, se decidiu, por exemplo, non leválo adiante polo perigo que podría supoñer a economía deste concello. E todas esas decisións e ese control no gasto que existiu por parte deste goberno nos leva a que a día de hoxe non suceda o que está sucedendo noutros concellos que están intervenidos polo Estado. Quere decir que, ao final, non van a ter esa autonomía para poder traballar e para que non se esa prioridade a decisión do goberno ou a decisión dos colectivos ou dos concellos. Por eso creo que, en este caso, se actuou ben. Tamén, desde aquí, dar as gracias aos provedores, decir, o compromiso e a confianza neste do goberno desde xuño, decir, por poñer como anécdota, nós cando chegamos aquí, o primeiro que nos atopamos foi a 2 días da celebración da Festa de San Xoán, pois non tiñamos a contratación do que era a partida para a electricidade das Festas de San Xoán. Nos reunimos coa empresa, fomos transparentes e dixemos, temos este problema, non temos presuposto, e por exemplo, esa empresa confiou en nós, fixo ese traballo e cobrou ese traballo a final de ano. É dicir, e moitas destas empresas que hoxe están aquí, en este caso, colaboraron con todos os veciños, xa non con só co goberno, para que a partir do mes de xuño se pudera seguir e que este concello non tuvera que frear a súa actividade e poder seguir traballando e dar servicios aos veciños e confiar en nós e que un ano despois moitos deles van a cobrar esas facturas. Por eso, gracias de antemán por confiar en este goberno, por confiar no Concello de Pollo e traballar sabendo que en moitos casos iban a esperar casi un ano para poder cobrar. E hoxe traemos aquí este listado para poder aprobar e pagar xa canto antes a todos esos proveedores que confiaron neste concello. Sí? Sí, bo día. Nos queríamos pedirlle, neste caso ao alcalde, unha rectificación nas súas declaracións, porque creo que foi a semana pasada. Vostede decía que hoxe celebrábamos aquí este pleno para pagar o total de facturas que deixou pendente o anterior goberno. Así se recolle na
nunha das publicacións que fai concretamente en Facebook, na páxina do Concello, por certo, unha rede pública, unha rede que nos representa a todos, unha rede, neste caso, cando falo da rede do Concello de Poio, por suposto, na que vostede di, ademais hai un pequeno titular, logo se describe, pero non o deixa claro, que parece que o que se ven a facer aquí con este recoñecemento extrajudicial é pagar o total de facturas que deixou o anterior goberno, e iso non é así. Entón, hoxe pagamos, aquí se trae un recoñecemento por un total de 359.189, dos cales son un 0,5%, son de facturas pendentes do anterior mandato, facturas que non chegan nin aos 13.000 euros e que ademais pódense desglosar, porque vostede ademais vai soltando pinceladas nas súas declaracións que si viaxes a Tambo, si facturas de concertos, entonces, bueno, podemos desglosar aquí todos os conceptos que hai, son conceptos puntuais, algúns deles son gastos que se siguen realizando, son facturas que, bueno, vostedes deixaron agora para recoñecemento extrajudicial, o que non se pode sair mentindo, dicindo que o recoñecemento extrajudicial total destas facturas son do anterior mandato, cando non é así. Despois hai outro dato que chama curiosamente a atención e que tamén é importante decilo, que dentro deste total do recoñecemento extrajudicial hai máis de 5.000 euros destinados a festas, concretamente a Festa do Mar e a Festa da Meixa. O digo porque, bueno, vostede aquí alardaba, cando estaba aquí na oposición, e decía que, bueno, que cando invertíamos en festas, para vostede era invertir en moito circo. Entonces, bueno, para que tamén o teña en conta, porque concretamente dentro deste recoñecemento un porcentaxe alto é de gasto de festas, concretamente 109.000 euros. O resto, bueno, pois son de gastos necesarios que hai que facer para o funcionamento dun concello e que moitas veces viñemos realizándonos a pesar das súas críticas, a pesar de cuestionar cada vez que se traía aquí un recoñecemento extrajudicial, que era unha improvisación, que era unha mala xestión económica. O que pasa que vostede ven aquí, como sempre, bota a culpa do que fixemos os demais. Eu me pregunto si cando pase un ano, cando pasen 2 anos, vai a seguir falando tamén do anterior mandato e das facturas que quedaron pendentes, porque, mire, actualmente, a día de hoxe, vostede ten partidas nas que non ten crédito e sigue gastando igual. Entonces, iso tamén é culpa do anterior goberno. O que hai que facer é responsable da súa xestión, decir, oi, pois mira, eu considero que teño que realizar estes gastos, realizo estes gastos. O que non pode ser é vir aquí e falar de política económica responsable, cando a súa política económica non están sendo responsable, cando a día de hoxe co seu presuposto vostede ten partidas sen crédito, e cando vostede está realizando gastos en contra dos informes dos técnicos. Sí. Bueno, pues seguimos coa matraca de sempre, seguimos vendendo a burra do tema da herdanza e das facturas, seguimos esperando pola auditoría famosa que vostede había feito e que resulta que era mentira. Levamos alá 2 créditos para pagar facturas súas, mayoritariamente. Ahora ven aquí cunha relación de facturas por casi 360.000 euros, sigue vendendo a burra de que son do mandato anterior e son súas, de festas, de actuacións varias sobre no noso municipio, por certo, moitas delas que podían realizar traballadores municipais, pero hai un claro descontrol no gasto, hai unha evidente falta de xestión a hora de facer os traballos, é máis fácil contratar que planificar. Facía vostede referencia a un obradoiro que tomara unha decisión, o obradoiro pagaba a Xunta. Vostede o que fixo é renunciar a un obradoiro para non traballar, é dicir, para non ter que organizar o obradoiro, porque os obradoiros dan moito traballo. Eu entendo que alguén lle dixera que
que non o fixera, o que é moi pouco responsable o que o alcalde decida renunciar a unha subvención que lle dá emprego a veciños do noso municipio precisamente para non pasar traballo, porque os obradoiros veñen financiados na súa totalidade pola Xunta de Galicia. Acaba de recibir do Estado 820.000 euros, leva pedidos 2 créditos e sigue co tema das facturas, da herdanza e das facturas pendientes. A verdade é que, bueno, non sei hasta cando vai a prorrogar isto, non sei en canto continuará vendendo a burra. As redes sociales do Concello son unha plataforma de propaganda do Partido Popular, nada que ver con redes institucionais, é unha absoluta vergoña do uso que fan das redes municipales, unhas redes que deben estar a servicio dos veciños de Pollo, utilizan como se foran as redes do Partido Popular para mentir descaradamente e para contar as milongas que xustifican a súa falta de xestión, a súa falta de acción. E, bueno, temos aquí, pois, efectivamente, unha relación de facturas súas, da súa xestión, do seu gasto. Do mandato anterior hai nada, 4 cousas pequeniñas, pero vostede fai deso todo o eleva como si fora o total das facturas, cando está pagando 340.000 euros da súa xestión. E logo nos fala dun autobús a Tambo que son 200 euros, dun servizo do 22. E así estamos, é dicir, vamos a seguir coa matraca. A auditoría que vostede vendeu a diestro e siniestro dicindo que justificaba ese suposto descontrol económico é falsa, non existe, non foi capaz de presentala, ya solicitamos en numerosas ocasións e acabou recoñecendo que era mentira. E, bueno, así estamos. Non sei se xa remata aquí esta herdanza ou vai seguir dilatando esta farsa durante moito tempo máis. Gracias. Ben, primeiro empezamos en este caso por a intervención de Marga. Voulle ler textual o que pon tanto a nota de prensa como o que pon a publicación do Concello. Son facturas que quedaron sen pagar no anterior mandato e outras que non se puderon abonar antes ao ter un orzamento esgotado desde o mes de maio. Eu lle pregunto, fomos nós ou foron vostedes os que, en este caso, esgotaron as partidas do anterior presuposto de cando nos chegamos? Mire, lle vou poñer varios exemplos. Vostedes, lle volvo a decir, cando chegamos aquí, 1.200.000 en facturas sin pagar. Vostede sabe como funciona o tema de pagar as facturas, é dicir, non eleximos unha orden de cal se paga primeiro o equipo de goberno. Logo, primeiro pedimos os préstamos para ir pagando as facturas que vostedes deixaron. E despois nós aprobamos o noso presuposto e moitas desas partidas que ahora están aminoradas ou algunhas esgotadas son porque hubo que tamén pagar facturas que nós non gastamos. Lle vou poñer un exemplo. Lle pode preguntar ao concelleiro de Obras, por exemplo, na súa partida, como quedou aminorada porque tuvo que pagar co presuposto actual facturas que quedaron do anterior goberno. É dicir, a orden de pago non a ponemos nós como equipo de goberno. Vostede sabe moi ben que se hai facturas máis antigas son as que se pagan primeiro. Logo, en este caso, ou temos partidas de varias áreas de concellerías que tuveron que pagar actuacións a cargo do presuposto actual que eles non contrataron. Eu vou poñer un exemplo. Nos di vostede que nese listado que non hai facturas súas. Por exemplo, hai unha que igual lle soa, Parque de Vilariño en plena campaña. Esa creo que non é nosa. Non pasa nada, está aí, se fixo, hai que pagala. Hai outra, eu cheguei aquí un día, vou poñer unha anécdota, era un día como hoxe, Comisión de Urbanismo. Os gritos se escoitaban pola escaleira, veciños do Sartal e da Arís. Temos ahora aquí unhas facturas que son do Sartal, non sei se en estes veciños eran polos mismos muros. Muro dereita, muro esquerda. E os gritos dos veciños se escoitaban polas escaleiras. Tampouco son nosas. É dicir, facturas do anterior goberno e facturas que quedaron sin pagar do mes de maio. Eu lle pregunto, cal sería a alternativa? O que vostedes querían. Chegaron ao goberno, teñen débeda, non teñen partidas presupuestarias, estes van a quedar bloqueados, non van a ser capaces de facer nada. Pois non. Os directores dos colexios nos pediron actuar nos colexios. Buscamos empresas para traballar nos colexios con bo precio
e que poideran esperar un ano e que quedaron encantados. É dicir, lle pode preguntar a todos os directores dos centros si quedaron encantados ou non cos traballos que se fixeron, se actuaron nos centros escolares. As festas, mire, no seu presuposto tiñan unhas partidas que eran para a Festa do Mar 146.000 euros e para a Festa da Meixa 80.000 euros. Cando chegamos nós no mes de maio, sabe o que había? Para a Festa do Mar unha retención de crédito para o concerto tributo de casi 50.000 euros para Michael Jackson e unha retención para en este caso, para as embarcacións tradicionais dos mortos. O resto da partida para a Festa do Mar xa tiñan esgotada porque a meteron toda en pagar facturas do Primavera en Poio. Da Festa da Meixa, sabes o único que nos atopamos dos 80.000 euros? Contratado a Orquesta Fórmula. O resto só tiñan esgotado porque o pagaron en facturas da famosa Primavera en Poio antes das eleccións. Logo, eu lle pregunto a vostedes, cal sería a alternativa? Non facer a Festa do Mar? Non facer a Festa da Meixa? Por qué? Porque vostedes encargaron en vísperas de eleccións o que vostedes aprobaron para esas festas en esgotalo. Logo, nós o único que fixemos foi ser responsables. Aquí hai facturas de arreglar o limpiaplayas, pois podíamos non arreglalo. Son tractores antigos, nos arreglamos e non limpiamos as praias. De desbroces, pois non poderíamos desbrozar. Por qué? Porque tamén deixaron esgotado todas as partidas que existen no contrato para desbroces 2 meses antes de chegar ás eleccións, totalmente, están aí, as facturas teñenas aí, fora de contrato, porque lle deixaron, pregúntenlle á empresa de desbroces, cando nos chegamos aquí, cantas facturas tiñan sin pagar porque agotaron todas as partidas de desbroce e seguiron desbrozando porque viñan as eleccións e canto lle deixaron sin pagar e canto lle tuvo que pagar este goberno. Logo, os únicos que gastaron foron vostedes. Eu sei que lle molesta, pero hai que saber de onde vimos. É dicir, nos chegamos ao Concello sendo o Concello con máis débeda e deixaron 1.200.000 euros en facturas sin pagar, lle guste ou non lle guste. E desde o mes de maio a mitade non, todas as partidas de gasto totalmente esgotadas. Sí, eu o que quería decirlle, lembrarlle que todo iso que nos está dicindo nos xa o sabemos, iso chamase xestionar un concello. Xestionar un concello, chámase priorizar, chámase que isto siga funcionando e buscar solucións e resolver. E ás veces as solucións non se buscan con previsión, ás veces, e vostedes o sabrán, que ahora están gobernando, hai que buscar solucións a problemas que aparecen no momento. E iso chámase xestionar un concello. E nós iso sabémolo facer, pero que aparte de facer o que vostede tamén está dicindo que fai, aparte de xestionar, nós levamos a cabo inversións e sobre todo algo moi importante, creo que sempre diferenciou este Concello, que era que mantiñamos os nosos servizos e mantiñamos o noso Concello limpio. Fíxese vostede, facemos todo o que fai vostede, pero que a maiores temos o noso Concello limpo, que a min e a nós parecenos algo primordial, poder seguir mantendo un pollo limpo e non manter un pollo abandonado como que temos. Vostedes presentan sendeiros azuis e ni sequera se molestan en limpialos. Vostede fala de grandes proxectos e o maior proxecto que fixo vostede para apoio neste mandato, sabe cal é? Na parroquia de San Xoán. Pois facer un vertedoiro municipal na canteira de Graña. Vostede di que a canteira de Graña, que pode ser para nós, pode ser o gran revulsivo e o paso que necesita este Concello, ese paso de calidade e con proxectos que tanto demandamos, e para vostede, dende que entrou no goberno, é un proxecto que está nunhas hectáreas que son moi rocosas, que están en unha zona que é irregular.
e que seguramente que non se poida levar a cabo. Entonces, claro, eu non sei se vostede pensa que vivimos en Castilla-La Mancha ou donde vivimos, pero é que aquí, donde vivimos, evidentemente hai terreos irregulares, hai un terreo como ese que non nos pode decir que non se pode executar porque é un terreno rocoso, porque entonces nos preguntamos, entonces como se fixeron os grandes proxectos deste Concello? Ou acaso cando fixemos o vial, cando se fixo Alternativa Norte, cando se fixo Alternativa Sur, se pensáramos como pensan vostedes, dende logo non levaríamos adiante proxectos. Acaso nos van a decir que un terreo como é a Canteira de Graña e uns accesos como necesita a parroquia de San Xoán e como necesita Campelo non se poden executar? Recórdollo porque cando fala de política económica tamén hai que falar dos proxectos que vostedes non fan. Entón, neste mandato, no que vai de mandato, vostede ten 0 proxectos para apoio, vostede ten un pollo máis abandonado, vostede non ten inversión, vostede mentiu os veciños mal que lle pese, pero sabe que pasa? Que o mundo é redondo. Entonces o mundo é redondo e vai xirando sobre ese mesmo. E iso é xusto que lle está pasando a vostede, que lle xiran todas as mentiras que dixo, lle volven a xirar outra vez. Entonces, donde digo Diego. E iso é o que lle está pasando a vostede. Vostede primeiro, e o teño aquí porque o anotei para que non se me esquecera, por alá, por o 2017, salía unha reportaxe no Interviú, eu non sei se algún dos que estades aquí tivestes a oportunidade de vela, pero era unha reportaxe que se chamaba Pan e Circo. Era unha reportaxe onde se criticaba a Festa do Mar, por exemplo, porque se consideraba que se estaba gastando na Festa do Mar, pero en cambio ora vostede di que, claro, que o Concello ten que seguir funcionando. Cando aquí tiñamos facturas de recoñecemento extrajudicial, vostede decía que era unha mala xestión. Ahora o que di é que, claro, que hai que pagar os provedores. E así lle podo seguir dando exemplos. E iso é o que lle está pasando, que lle está xirando, e, bueno, poderíamos aquí, e non me chega esta libreta para anotalo todo, porque vostede xira sobre si mesmo sobre o que dixo. E isto é unha realidade. E sobre a publicación que lea, que vostede estaba lendo no Facebook, e claro, todo depende da entonación e como poñamos as cousas, pero mire, aí poñía Concello de Poio e decía o Concello convoca un pleno extraordinario para pagar 350.189,24 euros das facturas que aínda están pendentes do exercicio 2023 e sanear as débedas cos provedores. E logo di, son facturas que quedaron sen pagar no anterior mandato e outras que non se poideron abonar antes por ter un orzamento esgotado desde maio deste ano. Se aquí non queda claro e vostede non di nunha páxina oficial que evidentemente son facturas que quedaron sin pagar, entonces mo ten que ler máis despacio, porque ademais non o entendín eu só así, o entendeu moitísima xente porque realmente é a mensaxe que quere dar. E mire, do total que aprobamos hoxe, 345.472 son facturas súas. Sí, bueno, seguimos co discurso. Vamos a deixar claro. Facturas do anterior goberno, porque entraron tarde e son do anterior goberno. 855 euros dun deshumificador. Unha caseta en Anafans, 288 para materiales do centro de saúde. Envases de plástico, reciclaxe, 108. Primavera en Pollo, 907 euros. Os muros, 11.000. O parque de Vilariño, 5.800. 18.000 euros son do anterior goberno. O demás é seu. É dicir, estamos falando de minucias, vale? E siguen entrando facturas. Logo, xustifica vostede tamén que o resto tamén son do anterior goberno porque o orzamento estaba esgotado. Hai un informe de intervención que di que o orzamento seu leva esgotado desde maio. Que di a eso? Que ten que decir a eso? Vostede utiliza os argumentos según lle interesa. Di que nos colexios estuveron buscando proveedores para arranxar os colexios. Pois non buscaron moi lonxe porque o acabou facendo o asesor. E, por certo, lle pagou en agosto. En agosto. Dicir, faino en julio e cobra en agosto. E aquí nos ven con facturas de hai un ano. Facturas de agosto, de julio, de setembro, de novembro. E di vostede que se paga por orden. Bueno, vostede devolveu facturas, devolveunas para non pagalas por orden, precisamente. Para poder prolongar esta matraca que vostede nos trae aquí sistemáticamente. Logo fala dos desbroces. Lle deixamos contratado un sistema de desbroces por lotes. Eso de que están agotados é mentira.
por lotes. O problema que vostede ten é que acabou coa brigada municipal que suplementaba ese servizo que está contratado. Agotou e anulou aos operarios municipales que facían labores de desbroce e así temos o Concello como o temos. Había unha brigada funcionando sistemáticamente no noso Concello complementando o que se contratou. Bueno, en fin, vostede conta as súas milongas, mentira tras mentira e así estamos. A realidade é que hai cero gestión, que hai un descontrol absoluto, que o Concello nunca estuvo tan abandonado, que o Concello é incapaz de facer cos operarios municipales ningún tipo de actuación, ningún tipo de obra, se contrata absolutamente todo, hai unha falta de planificación máis que evidente, e vostede sabrá a onde vai. Ya acaban de entrar 820.000 euros do Estado, que tampouco figura no orzamento, pero que vai poder gastar. 820.000 do Estado. Me gustaría preguntar canto entra da Xunta, porque sabemos que, bueno, leva bloqueado desde o 2011 o plan de cooperación. A realidade é que, por primeira vez na historia, ten que a Diputación pagar facturas súas, pagar facturas da súa xestión. Nunca se utilizaron os fondos da Diputación para pagar facturas, nunca. Ben, solo como dato, onte, a día de onte, porque era unha pregunta que lle facía ao tesorero, a día de onte este Concello ainda non había recibido ningún tipo de ingreso por parte do Estado dos 800.000 euros. Solo como dato. Pero sabe que... Solo como dato. Pero sabe, ¿no? Solo como dato para que quede claro. É como a depuradora, que tampouco estaba. Si non me interrumpe ou non interrumpín, bueno, pois a día de onte, para que quede claro, non recibimos 800.000 euros. Ben, a día de onte non recibimos. Eu vou repetir o mismo, é dicir, vostedes, por moito que lle doa, nos, cando chegamos aquí, máis de 8 millóns de débeda e máis de 1.200.000 euros en facturas sin pagar. Dous préstamos para pagar facturas súas, desde o mes de maio e xuño as partidas esgotadas e traballando desde xuño sin ter que cancelar como vostedes realmente o que querían é que non fóramos capaces de facer nin as festas de San Xoán, nin as festas, en este caso, do Mar, nin as festas da Meixa. Falaba a concelleira Marga Caldas que antes había saído en interview, claro, saía porque chegamos un ano a gastar máis de 400.000 euros na festa do Mar. Non son cifras, Nos o ano pasado aforramos máis de 40.000 euros na festa do Mar. Vostedes gastaban máis de 400.000 euros. Home, xa lle vou dicir, este goberno non vai gastar 400.000 euros na festa do Mar. Eso xa yo anticipo. Vostedes sí. Logo, por eso salimos en interview, non por facer a festa do Mar, sino por gastar máis de 400.000 euros nunha das edicións. Tamén, como vexo, e xa yo dixen un día que teñen obsesión, en este caso, con certas empresas, con certas persoas, lle digo que antes de chegar ao goberno, con esa mesma empresa que vostedes critican, vostedes gastaron, pois, nunha das facturas en pintados, por exemplo, no Pabellón da Seca, 10.000 euros, e na comisaría, que, por certo, un día me preguntaba vostede por esa factura e resulta que era da súa época, decir, tamén, pois, gastaron tamén, en este caso, pois, un importe, en este caso, pois, próximo tamén aos superiores aos 6.000 euros. É dicir, antes sí servía, antes sí traballaba ben e agora esa obsesión e esa persecución. É dicir, cando vostedes realmente gastaron máis con esa empresa do que gastamos nós. Llevamos a decir unha cousa e lle quede claro. Vostedes, por moito que digan, foron no último mandato o peor goberno da historia deste Concello. Era tal a desesperación por intentar conseguir votos e gastar que aí quedan claros datos. Deixaron máis de 8 millóns de débeda, e o saben. Máis de 1.200.000 euros en facturas sin pagar, e o saben. E nos deixaron sin presuposto desde o mes de xuño. Saben o que esperaban vostedes? Que nos quedásemos bloqueados? Para nada. Fixemos a mellor festa da Mar da historia, recoñecida, en este caso aquí, diante súa, había concelleiros, e por persoas... No, sabes, despois lle pode dicir Marga quen dixo, despois lle pode dicir Marga Caldas quen dixo esa expresión, porque casualmente o di unha persoa que pouco ten que ver co Partido Popular.
lle poden preguntar a Marga Caldas cal foi a persoa que no último, como ustedes non veñen aos consellos de participación veciñal, non se enteran das cousas, pero nese consello de participación veciñal, unha persoa moi preto a vostedes, moi preto, chegou a decir noraboa por celebrar a mellor festa do mar e a máis barata. Depois lle pregunta a Marga quen foi a persoa que o dixo. Vostedes o que pretendían é que quedásemos bloqueados. E o segundo que pretendían é que nos sucedera o mesmo que lle sucedeu a concellos como de Redondela ou como Cuntis, que están intervenidos polo Estado. Pois algo fixemos ben, con toda humildade. Seguimos traballando, pagamos as facturas que vostedes deixaron sin pagar e o Concello de Poio a día de hoxe non está intervenido. Eso que lle molesta a vostedes, que desearían que estuviera intervenido. Pois non, pagamos as débedas que vostedes deixaron, seguimos traballando sin ter presuposto desde o mes de xuño e Poio non está intervenido. Esa é a diferencia. Moi ben. Vamos a votar. Votos en contra. Abstencións. E votos a favor. ¿Cuántos son de abstencións? Abstencións, se non me equivoco, deben de ser 7. Bueno, me parece ben e espero que a Asociación de Veciños de Lourido, os veciños de Campelo e moitos colectivos máis onde estaban estas facturas aquí, pois que vexan e valoren que da Corporación de Poio quen apoia os seus actos, quen apoia os seus eventos e quen nos apoia e se queda nesa abstención. Eso está ben. Ben, seguinte punto. O seguinte punto expediente 438-2018, suspensión de licencias, plan especial Porto de Combarro. Tamén hai que votar a inclusión por non estar dictaminado por ninguna comisión. Sí, votos a favor da inclusión? Todos, non? Vamos a ver, aquí consta informe da Secretaría Accidental no que di que despois de terse aprobado no anterior pleno a aprobación inicial do Plan Especial de Combarro según 86.2, pois o acordo de aprobación inicial do instrumento de planeamento determina por si solo a suspensión do procedimento de otorgamento de licencias. Entonces procede, según o informe, primeiro, suspensión do otorgamento de licencias de parcelación, edificación e demolición na área afectada polo Plan Especial de Ordenación do Porto, que terá unha duración máxima de 2 anos, contando desde a de bendita aprobación inicial e en calquer caso extinguese pola aprobación definitiva. O acordo de suspensión deberá publicarse no Diario Oficial e un dos xornais de maior tirada. Non se suspenden outro tipo de obras, conservación, tan solo esta, parcelación, edificación e demolición. Votación. Bueno, aquí tamén... Sí, eu entendo que xa aprobamos no anterior pleno e simplemente facer constar algo que non, unha cuestión que non estaba. Entonces, non ten... Efectivamente, que non se recollía para facer o trámite e ademais que é necesario recollelo. Cada vez que ven aquí unha aprobación, pasou con todas, ten que volver a ver a rectificar. É dicir, iso demostra a boa xestión e o gran control que se leva desde a dirección da señora Rocío. Que exixente era vostede na oposición, todas as aprobacións que viñeron tuveron que rectificarse no pleno seguinte, todas. E esta vez igual. Gran xestora, o mellor alcalde da historia. Con permiso do alcalde por alusións, que absurdo do comentario do voceiro do Partido Socialista. Xa lle gustaría a vostede ter realizado aprobacións de modificación, aprobacións iniciais, de modificacións puntuais, aprobacións iniciais de plans especiais. Vamos a ver, Gregorio
Señora Gis, aquí o importante é que se leven a cabo, que se desenrole actuacións en materia urbanística. Isto é un trámite, estaba reflexado, únicamente non se anunciou expresamente que se fai cumplimento da lei do solo, é dicir, o plan especial, a aprobación inicial dun plan especial conleva automáticamente a suspensións de licencias na área que se está traballando. Entón, deixe de decir cuestións absurdas, neste caso, sí, totalmente absurdas, porque isto é un trámite, simplemente é deixar constancia que estaba nos informes, non ten máis trascendencia, é simplemente para que todos teñan claro que en cumplimento da Lei do Solo de Galicia suspéndense o otorgamento de licencias. Nada máis, non ten ningunha cuestión, non ten ningunha dende logo eu sinto que vostede padece e sufre estando aí na oposición. Sinto, pero sí, seguramente, pero os veciños verán o fruto do traballo, tamén en urbanismo, por máis que lle pese, señora Gis. Quedoulle todo feito. Sí, dende logo. Déxeme que me ría. Que gracioso. O vigor vese. Sí, home, sí. O que tiña vostede. Bueno, eu non ia a intervir moito máis neste punto porque imos a votar a favor, pero bueno, agora aberto o debate, pois nada, decir que había unha cuestión que nos incidimos no anterior pleno, creo que é importante tela en conta. Rocío, para poder chegar aquí hai un traballo previo, evidentemente vostede fala diste trámite, pero antes hai un traballo, solamente hai que ver os antecedentes que están no expediente. E miren, outra cousa, xa que falamos de Portos de Galiza, non? Tamén é importante decir, bueno, ese ente bloqueador incisivamente co Concello de Poio, esa caixa recaudadora partidista do Partido Popular, porque hai que decirlo, porque agora xa que falamos de todos, pois salemos tamén de Portos de Galiza, un ente que estivo bloqueando este Concello unha, dúas, tres, 4, 5, 6, 7 veces constantemente, e unha das cuestións precisamente que bloqueaba Portos de Galiza o Concello de Poio, sabe cal era? Pois poder facer un plan de regulación e poder crear aparcamentos no Paseo das Redeiras de Combarro. É unha cuestión que tamén se terá que recoller e planificar dentro do que hoxe estamos aprobando. Pero sí, foi Portos de Galiza. Entonces, é un ente que, bueno, pois que cando están gobernando concellos que non son do seu color político, son moi rigurosos e moi exixentes con todos os informes técnicos, pero cando están gobernando concellos do Partido Popular, pois pasan por alto moitísimas cousas. Eso é Portos de Galiza. Entonces, bueno, nos hoxe aprobamos votamos a favor deste plan, primeiro porque hai un traballo previo realizado, porque vai a traer moitos beneficios para Poio e tamén para Combarro. Estaremos vixiando moi de cerca todo este plan, porque hai cuestións como as que acabo de decir que son moi importantes, e porque todo o que teña que ver con Portos de Galiza, pois mire vostede, hai que telo baixo lupa. Votos a favor? Sí, nada, simplemente unha cuestión polo comentario que realizaba o portavoz do Partido Socialista. Realmente que se critique ao equipo de goberno nos non temos problema, é dicir, sabemos o que é estar na oposición e, bueno, cada un ten que ter o seu momento e demais. Pero creo que a veces, cando se fai algún tipo de crítica, hai que ter cuidado e guardar tamén un pouco de respeto hacia os técnicos municipais. E realmente a veces eses ataques e esas críticas realmente non se debería, porque eu creo que se debería respetar un pouquiño aos técnicos municipais. Simplemente eso. Seguinte punto. O seguinte punto é
Expediente 295722, adenda segunda ao convenio de colaboración entre Portos de Galicia e o Concello de Pollo para a execución das actuacións de mellora do borde portuario de Racho. Hai que votar a inclusión. Sí, votos a favor? Bueno, todos, non? Consta no expediente informe emitido pola interventora municipal e a proposta de alcaldía de xullo do 24. Vou a facer un resumen da adenda corto, que ese resumen será o que se propón para aprobación. Vamos a ver, na memoria da alcaldía pois se di que se realizou no ano 23 un acordo de aprobación dun convenio de colaboración del Concello e Portos para as obras e mantenimento de instalacións en Raxo. Na cláusula 11ª se indica que as modificacións formalizaránse mediante a adenda. Despois, en xullo pasado, deste ano, sí, no anterior mes, se aproba unha modificación da primeira adenda. E despois se reúne a Comisión de Seguimento do Porto de Galicia e entonces propón que hai que facer modificacións. Entonces, o alcalde propón aprobar a adenda segunda ao convenio de colaboración entre Portos de Galicia e Concello de Pollo para a execución das actuacións de mellora do borde marítimo. Eso é a primeira. Entonces, aquí esa adenda empeza a rexir cando se aprobe e os compromisos de Portos de Galicia serían os compromisos, a modificación dos importes que resumo. O total de compromisos son a base 882.984 euros, o IBE 185.425,88, polo tanto, un total 1.406.000. O seguinte compromiso é a conservación e mantenimento do mesmo xeito do abastecemento, plugais e telecomunicacións, como xa estaba no primeiro convenio. A regulación do tráfico da zona portuaria e a retirada de residuos. O seguinte compromiso a Portos de Galicia é o incremento da financiación hasta o 70% con arreglo ao seguinte cadro. Crédito inicial 527.981,02, final 618.086, incremento 90.105,96, IBE 18.922,10, polo tanto, o total 109.027. O seguinte cambio que... os compromisos do Concello. O Concello é o incremento da financiación hasta o 30% en estas cantidades, que son do crédito inicial dos 26.277, xa non leo os crédito final 264.894, incremento 38.616,54, IBE 8.109 e total 46.126. Bueno, entonces hai máis cambios. Os cambios son a modificación da cláusula terceira, punto 8, polo IBE, porque o IBE é retornable a Portos de Galicia. Bueno, isto son unha serie de consideracións que non leo aquí. Despois tamén se cambia a cláusula segunda, mantenimento do viario do entorno do mesmo. Isto se cambia por accesibilidade. Entonces o Concello tendrá que realizar as actuacións para que a altura libre entre o viario e a cota superior da playa pegada ao muro non supere 55 centímetros. Isto é por cuestións de accesibilidade. Quinta, a esta adenda manterase a mesma comisión de seguimento que estaba designada xa no convenio asignado no 23 e se somete ás mesmas condicións e demais regulación que tiña tamén o convenio do 23. Sétima, con respecto á publicidade, establece unha serie de condicións e acordos que tampouco vou a ler.
E, bueno, isto é o que se propón, esta é a proposta da alcaldía, pero, en resumo, é o que se propón para a aprobación do pleno. Sí. Intervencións? Sí, bueno, nos mantémonos no votado no anterior pleno, imos manter a abstención por unha cuestión. Aquí hai un incremento do 10% que nos consideramos que non ten que asumir o Concello, que na súa totalidade tería que asumir neste caso Portos de Galiza. Entonces, bueno, pois por iso nos abstivemos e nos imos abster pois novamente neste punto. A propósito de vir falando do convenio con Portos e de Raxó, decir que, bueno, que seguimos agardando ese plan de tráfico de reorganización do que é toda a zona portuaria de Raxó, que actualmente, vostede o sabe, está totalmente a monte. Estamos en pleno mes de xullo. Eu creo que compre levar a cabo pois unha organización do tráfico desa zona. Nos preguntámolo aquí nunha comisión, se dixo que vostedes estaban niso, pero estamos xa a mediados de xullo, non vemos que se este levando a cabo dita reorganización. Entón, digo porque, bueno, levamos a cabo os proxectos, pero logo, despois, tamén hai que organizar, hai que reorganizar as zonas, os espazos e o tráfico. Entón, dito isto, outra cuestión que tamén pareceme interesante, e ademais o decía antes, non, respecto á permisividade de Portos de Galiza según quen goberne, entendo que, bueno, na comisión de seguimento está, creo que o concelleiro de Obras, está vostede, están dous técnicos tamén de Portos de Galiza. Eu lle daría unha recomendación, que cando menos, non, nas comisións, pois que se reúnan. Reúnense vostedes na comisión físicamente. Creo que se quixeran unir con vostedes en os convecinos non tendríamos problemas, pero creo que todos os xoves, me parece. Home. Reúnense todos os xoves pola comisión. Cando se reúne a comisión, reunimos en obra e tocamos... Ben, pero falo que aquí hai un órgano que a comisión de seguimento, que está formado por dos técnicos de Portos, ou, bueno, non sei se hai despois tamén un cargo con responsabilidade política, e concretamente están vostedes. E a miña pregunta é, esa comisión reuniuse, según o que pon aquí, para facer esta modificación en xaneiro-febreiro, bueno, pon a data. Eu pregunto se vostedes se reuniron nesa comisión en Raxó na data que se recolle na acta. Reuníronse ali físicamente. Creo que a fecha non xa dicir, pero... Bueno, a data podo, igual a secretaria que está aí, seguramente que no acordo pon a data donde se reuniron para o convenio, que creo que foi o... Sí, pode... 14.5.24. No, esa hai unha segunda comisión e logo tamén hai unha primeira comisión que é a que dá contido que estamos falando, que creo que é en febreiro. Bueno, digo porque... A que fixeron no mes de... Claro, digo porque, bueno, cando menos, non, as comisións están para reunirse, porque, bueno, aquí colouselle un mail donde di: hola, como miembros de la comisión de seguimiento, considero necesario que promovamos unha DEDA. Papá, si no tenéis inconveniente, lo podemos hacer de forma sencilla, sin necesidad de una reunión física. Asinado, non vou dicir o nome do técnico, pero, bueno, Portos de Galiza. O digo porque, carai, que permisividade según quen goberne, digo porque, claro, ante bloqueos e bloqueos e bloqueos, e ora resulta que non hai nin que reunirse físicamente, xa o decidimos así, que máis dá, si somos todos tan amigos. Entón, claro, é que Portos de Galiza, e non me vou a cansar de decilo, e cada vez que teño oportunidade vou aquí e o vou a decir, é unha caixa recaudadora do Partido Popular, un ente partidista, un ente que se encargou de bloquear este concello día a día e tras día.
utilizando os técnicos para o que conviña. E agora, claro, agora resulta que vamos a tomar unha decisión como é a modificación dun convenio e non la hacemos de forma física. Que máis dá? Somos amigos e total, que pensan vostedes? Que Raxou, Conbarro, Portos de Galiza e do Partido Popular? Pois non, son dos veciños de Pollo, e xa está ben. E cousas como estas, precisamente, é a que demostran como goberna o Partido Popular e o que está pasando concretamente en Portos de Galiza. Así que, por favor, cando teñan reunións, fáganas físicamente, que o menos que se pode esperar. Para que quede claro, todos os xoves ou estaba o concelleiro de Obras e en algún aseu, todos os xoves, e comisións de seguimento onde se incorporaban todos os técnicos, se fixeron polo menos 4 ou 5, é dicir, todas presenciais ali. Claro, pero eu estou falando da comisión de seguimento onde vostedes levantan a acta e poñen que foi en Raxó e que ademais teño aquí e resulta que este señor di que non va a facer a comisión, que para que a van a facer físicamente, que máis dá, home, se total somos todos do mismo partido, isto va así. Entón, miren, comisión de seguimento, Raxó, 18 de xaneiro de 2024. E resulta que no mail di, o vou a ler, porque como é de Portos e todo o que teña que ver, pois nada, hai que ser igual de rigurosos con eles, igual que foron eles con este goberno, porque non era do Partido Popular. Dito isto, que ainda estamos esperando tamén polo convenio de Conbarro, a ver cando non lo traen. Dixo o técnico, si no tenéis inconveniente, lo podemos hacer de forma sencilla, sin necesidad de una reunión física. Aí o deixo. A ver, básicamente, a mí non me queda claro por que se aproba unha adenda no pleno anterior e agora se aproba outra. Básicamente se modifica a cláusula terceira e cuarta. A cláusula terceira me parece ben, fai referencia ao IBE e a posibilidade de que non se teña que abonar o IBE, e a cláusula 4 xa o teño dito no pleno anterior, me parece unha absoluta tomadura de pelo. E non entendo por que se capia un convenio que firmou o anterior goberno, que firmamos nós, isto da herencia que vostede recibiu, nos chama a atención que se modifiquen cláusulas en canto a relación de compromisos de Portos e do Concello, porque isto, a modificación da cláusula cuarta é unha absoluta claudicación, non necesitan reunirse, Marga, porque para que se van a reunir se din a todo que sí. É dicir, o da modificación desta cláusula é surrealista. Que teña que asumir o Concello de Pollo nunha zona portuaria a distancia que hai entre o Vial e a Area me parece surrealista, non o vi nunca. Ademais, non entendo porque se ten que poñer, eu entendo que se modifica un convenio para modificar as condicións económicas en base á modificación dun proxecto, porque viñeron causas sobrevidas, porque durante a execución da obra aparecen inconvenientes que necesario que implican a modificación do proxecto, polo tanto, hai que modificar aqueles apartados do convenio que implican un maior gasto económico, pero que se modifiquen cláusulas das condicións e dos compromisos de Portos e do Concello de Pollo me parece surrealista, e que o Concello de Pollo teña que comprometerse a que a distancia entre a Area e o Vial non sexa superior a 55 centímetros, e que me parece increíble, vamos. E o que me parece máis grave é que vostede o acepte, porque evidentemente en inverno a area vai a baixar, como sabemos todos, e mañán hai algún percance e o responsable é o Concello de Pollo, non Portos, a pesar de ser unha zona portuaria. Por lo tanto, a modificación da cláusula 4 me parece surrealista, non entendo, non a vamos a apoiar, non podemos apoiar esta claudicación ante os intereses de Portos, porque é ridículo, de feito non estaba no convenio inicial, non entendo a santo de que se inclúe esta cláusula, bueno, sei a santo de que asuma a responsabilidade de calquer problema o Concello de Pollo e non Portos, o sea, pero que non me parece razonable que o Concello de Pollo asuma
Eso sin pestañear, non me parece razonable, a máis dun convenio que está firmado, porque se esta exigencia implica a firma dun convenio que vai a supoñer non sei cantos millóns, pois o podría entender, pero cando xa o convenio está firmado, vir aquí con esta modificación me parece surrealista. E logo outra cousa, cando firmamos este convenio para desarrollar a zona portuaria de Raxó, era o primeiro paso dese compromiso que existía entre Raxó e Covelo. Quería saber se o alcalde xa dou algún paso con respecto a esa segunda fase que é a condicionamento do porto de Covelo, que había un proxecto redactado, creo recordar que o coste era de 1.800.000 euros, se xa teñen acordado cando van dar comezo os traballos de mellora do porto de Covelo, que foi o que había comprometido Portos de Galicia con este Concello e coa Comisión de Seguimento dos Portos de Raxó e Covelo. Como vexo que hai bastante teima co muro de pedra que se fixo nesta actuación, solo como dato para que o teñan aí, polo que nos transmiten os veciños é o que máis lle gusta da obra, e a petición que temos de todos os veciños é que se pode retirar a barandilla de Ramón Encinas e hasta onde permita a altura meter o mismo sistema de muro. Logo, eu non sei se a teima é esa, é dicir, se hai algo que lle gustou a todos os veciños de Raxó é esa execución do muro, e a petición, inda que o mellor lle pareza gracioso ou non lle guste, pero a petición que nos fan os veciños de Raxó, e eu, dicir, non sei se cando queira vostede pasa por ali e o escoita e o din, pero unha das peticións que nos din é que en Ramón Encinas se puidéramos que retiráramos a barandilla que vostedes aprobaron e colocaron e que metéramos hasta onde permite esa altura o mismo sistema, que lle parece fermoso, lle parece útil e demais. E respecto aos portos de Covelo e Raxó, dicir, eu non sei se lle molesta, pero vamos a que a xente quedara contenta coa obra de Raxó. Vamos a rematar o de Raxó e despois empezaremos polo porto de Covelo. Moi ben. Ben. Me gustaría contestarlle. Espera, Marga, vas a segunda intervención? A xente pode darse perfectamente conta do grado de manipulación que vostede manexa. É dicir, eu lle falo da cláusula cuarta. A min o muro me encanta, me parece precioso. É unha obra de ingeniería de la leche, é dicir, creo que ademais somos innovadores a nivel mundial, eso non se lle hubiera ocurrido nunca a nadie. Me parece tremendamente innovador e estou tremendamente ilusionado coa obra que se fixo ali, porque eso de poñer unha pedra que te poida sentar realmente me parece incluso de vanguarda. Creo que ademais o Colegio de Arquitectos iba a facer unhas xornadas para estudar ese enorme detalle. A vostede lle preguntan pola barandilla de Ramón Encinas. A mí me preguntan pola barandilla que vostede puxo ali na zona portuaria, que se move, que é moi endeble, vale? Entón, a cada un preguntaránlle en función dos intereses de cada un, me imagino. A mí me preguntan pola outra barandilla e me dixeron que a compare coa outra. E, desde logo, bueno, se a vostede a outra barandilla lle parece unha mala barandilla, eso demostra tamén o que entende vostede. En canto ao problema, eu non estou cuestionando o tipo de obra que se fixo, porque cando firmamos o convenio aceptamos ese modelo, vale? E o aceptamos e o aprobamos, é dicir, non é algo que se inventara vostede, é algo dun convenio que firmamos nós, non vostede, nós, vale? Esa famosa herdanza. O que pregunto é, o que me parece increíble, é asumir a modificación da cláusula cuarta, non é o modelo que se executou, que a diferencia da altura da area, que o Concello de Pollo ten que rezar para que non se modifique a altura da area. Eso é o que me parece lamentable, porque modificar a rasante da praia require permisos bueno, sabemos que vostede bota area sin permiso de costas, pero botar area nunha praia ou alterar as rasantes da praia implica solicitar permisos a costas. E se se bota area, ten un trámite moito máis complexo de granulometría e demais.
Quero decir, o que me preocupa é esa modificación, esa claudicación en canto á altura da area co respecto vial, non o modelo que se fai. E a xente pode ver perfectamente o grado de manipulación que manexa vostede, que é increíble, vamos. Sí. Ben, volvo a repetir o mesmo, xa na última intervención, este equipo de goberno está orgullosísimo da obra que se fixo en Raxó. En este caso, ademais de estar orgullosos, estamos satisfeitos coa execución e me parece moi ben que vostede defenda a barandilla de Ramón Encinas. Nos non compartimos, seguramente non seremos uns técnicos tan entendidos como vostede por non compartir a barandilla que se puso en Ramón Encinas. Lle volvo a repetir, cando queira vai, miro os acabados, incluso que está oxidada en algúns tramos, e para nós, repito, esa é a gran... Eu creo que aí é onde os veciños poden facer o resumen. Barandilla, Ramón Encinas, obra tripartito, muro de Raxó, obra do goberno do Partido Popular. Xa está, non? Non, a obra non é do Partido Popular. Ben, é dicir, Ramón, sí, claro. Sí, home, sí. Tamén, está moi ben. Claro. Executou vostede as dúas. Como, sí, claro. É dicir, para nós é un orgullo. Eu sei que vostede lle molesta e me parece moi ben, pero nós estamos super orgullosos, vamos a presumir de obra, nos encantan que veñan de distintos concellos de Galicia a mirar esa actuación. Sí. Non sei se viñeron do Colexio de Arquitectos, pero de algún concello de Galicia viñeron a mirar os demás, eu podo asegurar ahora. Perfecto. Pero simplemente lle digo que estamos super orgullosos, vamos sempre, decir, o bo é que nas actas este partido votou o mesmo sempre, na oposición e no goberno. Os que queiran cambiar o seu voto, alá eles. Nos apoiamos esta obra desde o primeiro momento e vamos a votar hasta o último momento. Votar en contra de Portos non lle deixa. Perfecto. Votos a favor, vostede vota en contra dos veciños de Raxó. Votos en contra, abstención. En contra? En contra, 5. 4. Perdón, 4. Y abstención 3, ¿no? Abstención 3. 3 y a favor. Y a favor 10. Queda así. Cuarto punto. Bueno, seguimos. Expediente. Leo. Sí. 1872-24, alegacións, instalación parque eólico Monte Castover. Bueno, aquí consta a Comisión de Urbanismo no que entre os dos grupos municipais e equipo de goberno acordan redactar un documento conxunto de alegacións. Bueno, se redacta un documento conxunto de alegacións que se remite por correo electrónico aos grupos municipais e ao equipo de goberno. Entonces, este documento este documento conxunto que teño aquí, bueno, deberá empezar en alegacións con carácter xeneral. Isto que pon antecedentes e tal non ten que ir nun documento conxunto de alegacións para, eu non revisei antes, pero de alegacións contra o proxecto. Está aquí. Porque o que hai que aprobar é alegacións, hai que aprobar alegacións e presentar alegacións o proxecto e estudio de impacto ambiental sometido a información pública publicada no DOC número 109, 6 de xuño de 24, porque están en plazo, e contra o denominado Parque Eólico Castrove, que afecta os concellos de Meis, Barro, Pontevedra e Pollo, cunha potencia instalada de 24 megavatios e un número de aeroxeneradores que se van a instalar 4. Solicitado por Parque Eólico Cadaval y Ventoso SL, ratificando
o documento conxunto presentado que se elabora das alegacións dos grupos municipais, Bloque, PSDG-PSOE e o equipo de goberno do PP. Entón, hai que ratificar isto porque non tal. Entonces, es eso ratificando. E despois, o segundo, remitir as alegacións a Consellería esta de Economía, non? Economía e Industria. Entonces, os digo porque, como vas a rectificar, empezará aquí, alegacións con carácter general, que todo isto non vai en un documento de alegacións. Vale. Entonces, unha intervención, votamos. Sí, eu quería intervir neste punto. Bueno, entendo que aquí ratificamos o documento conxunto dos tres grupos políticos. Nos estamos de acordo coas aportacións que se fixeron, pois tanto por parte do Partido Socialista como por parte do Goberno local. Para nós é fundamental que non se leve a cabo este parque no entorno do Monte Castrobe. Decir tamén que, bueno, que queremos tamén dar un recoñecemento público en todo o traballo que estivo facendo a plataforma por a loita da non construción do parque eólico no Castrobe. Importante toda esa iniciativa veciñala onde tamén se teñen que sumar as institucións e todos os partidos políticos. Nos defendemos a enerxía eólica, pero non defendemos a enerxía eólica desta maneira. Nos consideramos que o que non se pode atentar contra o noso medio natural, atentar contra o noso medio social, atentar contra a economía, porque vai a ter tamén un importante impacto na nosa economía, e creemos que é unha aberración levar a cabo este parque no Monte Castrobe. A maiores, e cando decía que nos defendemos outro modelo de enerxía, o decía porque o que non pode ser é que Galiza sexa produtora de enerxía, como é que construamos os parques eólicos aquí e que non teñamos ningún beneficio por ser produtores de enerxía. Nos consideramos que eses prexuicios que provoca a construción dos eólicos no noso país teñen que ter un beneficio sobre as persoas que vivimos aquí. Por qué? Porque somos as que estamos sufrindo as consecuencias e os prexuicios de ser produtores de enerxía. E seguramente que ningún lugar e ningún país que fose productor permitiría iso. E para iso ten que levarse a cabo con decisións políticas, con outro modelo económico e con outro modelo de enerxía eólica. Entón, eólico sí, pero, dende logo, non así e non desta maneira. Sí, bueno, pues basicamente o mismo, agradecer a plataforma, aos colectivos veciñais que están en contra da protección do Monte Castrobe. Esperemos que a Xunta de Galicia, en base a estas alegacións que facemos os tres grupos políticos de apoio, pois teña ben en consideralas e non dé autorización definitiva á construción deste parque eólico no Castrobe. Nos gustaría tamén que desde a Comunidade de Montes de San Xoán se apoyara esta iniciativa no sentido de opoñerse de maneira frontal á ubicación destos eólicos no Castrobe. Bueno, pois eso, desexar que estas alegacións teñan éxito e que consigamos dunha vez por todas que protexer o noso entorno, o noso paisaxe e un lugar tan emblemático como Monte Castrobe. Ben, nada, por parte, en este caso, como alcalde deste Concello e presidente desta corporación, primeiro darles gracias a todos os grupos e a todos os membros polo traballo realizado, polas aportacións. Respecto á plataforma, o mesmo, é dicir, dar as gracias por todo ese traballo que se fixo. Desde o equipo de goberno, pois, seguimos en total predisposición en colaborar con todo o que se poida, como se viña facendo anteriormente e como se fixo nestas últimas semanas e nestes últimos meses. E nada, esperemos que se teñan en conta estas alegacións por parte de toda a corporación
e que poidamos seguir disfrutando do que é o Monte Castrobe. Unha cosa que o que fala non se vai a Sí, reflejar na acta, non pasa nada. isto solo é para presentar Alegacións. un documento conxunto que se manda a Xunta por pleno para darlle máis pulo, pero non tendría que ver o pleno. Non se reflexa quero dicir, non se vai a reflexar no texto das alegacións, pero sí que se recolle no punto que estamos tratando no pleno. O punto que están tratando en pleno é presentar un documento conxunto e tal. Teóricamente non podría haber intervención neste O punto. sea, non tiña por que vir a pleno. O que pasa é que para darlle má importancia, pues, Tráese que para o dar pleno conta. presenta estas alegacións a esa instalación e tal, pero cando reciban as alegacións, pues, todo o que se fala aquí, pues, non a Xunta o que mira é as alegacións, o documento, non? Non, xa sabemos que a Xunta non nos vai a facer caso, pero nada, simplemente para que quede constancia, pois tamén, pois a que gravamos esta, xa que se grava este pleno, pois para que quede constancia, parecenos tamén fundamental que unha vez que se inicien o procedemento, pois que o Concello de Poio poida personarse a vez se inicie o proceso pertinente para que así se poida facer, porque non vale solo conter a intención, sino que hai que efectivizala. E nos consideramos que o suficientemente serio, o suficientemente perxudicial como para que o Concello tome parte, pero tamén efectiva, non solamente intencional. Entonces, bueno, pois para que quede constancia na acta audiovisual deste pleno, xa que non vai a quedar constancia por escrito. Bueno, entonces empeza, o sea, volvo a decir, Seguirá, ratificar este documento que empeza en alegacións con carácter xeral. O proceso, vamos a ver, a mí me parece moi ben, decir, é que se quere acentuar algo, non sei, decir, pero se fará o mismo que se fixo da outra vez, decir, cando se fixo as outras alegacións, o proceso é o mesmo. Pero que agora, a outra vez se fixeron as alegacións, parou, agora hai que facer novas alegacións, pero quero decir, o proceso agora vai a continuar, antes non estaba continuado, entonces no momento que se continúe, pois o Concello de Poio terá que personarse nese procedimento para, pois defender a postura que hoxe estamos defendendo aquí todos os grupos políticos que representamos aos veciños de Poio, todos no seu conxunto. O que non podemos é inventar pasos nin procesos, decir, estamos no proceso que estamos, fase de alegacións e demais. Pero bueno, eu só vexo vir, entonces xa me adianto. Igual que antes. Entonces, claro, vexo vir, entonces intento ser previsora. E nas anteriores alegacións se personou alguén? O Concello? Non chegou ese proceso, senón nos teríamos personado. E máis, anunciamos que nos íamos a personar. O que pasa que, se non chegou o proceso, non nos podíamos personar, porque entendo que o Partido Popular interesoulle paralo, e agora interesa, bueno, pois... volver a levar o proxecto. Non sei se lle interesa a vostede romper o consenso desa corporación, ou ten que demostrar algo, ten que ser máis protagonista que algún dos grupos que estamos aquí, decir... Non. Eu creo que está demostrado, non me interesa nin por traer o a camiseta e adiante, nin poñer o cartel, nin por facer esta intervención, vai usted ser ni máis que nadie, ni menos que nadie. Por sorte, esta corporación, de forma unánime, fixo as alegacións, traballou todo o mundo e xa está. Non fai falta que nadie sexa máis protagonista que nadie. Punto. Que siga así o consenso. Ben, eso de que vostede di que veño aquí para ser protagonista, bueno, diga vostede o que queira, moi orgullosa de poñer a camiseta, moi orgullosa de pôr o cartel, e mire, aquí na Corporación Municipal os grupos estamos para decir e para defender, e iso non se chama ser protagonista, iso se chama vir aquí, defender unha postura e decir o que un pensa. E iso é precisamente o que estamos facendo. De protagonismo sabe bastante vostede, que últimamente o practica bastante, porque moito decía por aquí, ou moito acusaba de que salíamos moito nas fotos, e vostede agora é o único que sabe facer. Entonces, non fale de protagonismo, non fale de protagonismo, porque aquí o único protagonista que practica é vostede. É que vostede as busca, me parece que as busca, mire. Para salir nas fotos hai que ir. E a diferencia entre vostede e eu que fun as dúas marchas contra os eólicos. Usted é unha.
Cando estaba no goberno non apareceu. Estaba vostede pendente do que estaba Claro, facendo porque eu fun, vostede non. E sabe vostede para se sair estaba nas ali. para sair nas fotos hai que ir. Eu fun as dúas, E sabe na oposición e no goberno. Vostede no goberno non E apareceu. vostede sabe se estaba aí ou non? Vostede no goberno apareceu, eu sí. Pero sabe vostede? Foi. Pero foi. vostede sábeo. Foi. Sábeo. Pero vamos a ver, foi. Contésteme a mí. Sabe Xa vostede está, se fun ou xa non está. fun? Xa está. Votamos. Votos a favor? Porque parece que está vostede máis pendente do que fago eu que do que fai vostede. Eu creo que sí, eso me votar. Iba a preguntar se ves que queres intervenir. Está en todos, ¿no? 17, vale.